A Feira Medieval de Noia regresa á súa orixe e recupera o desembarco. O Concello encargouse da organización desta edición na que haberá 220 postos. Noia vivirá a súa celebración máis característica do 17 ao 19 de xullo. A feira medieval tomará rúas da vila en todos os sentidos para que a veciñanza e os visitantes desfruten dunha festa recoñecida a nivel galego. Este ano terá novidades, xa que o propio Concello é o organizador do programa da dinamización e da decoración. Decisión tomada para recuperar a súa esencia e impulsala. Hai un cambio importante e radical na decoración, que é outro dos aspectos dos que se fai cargo o Concello. Vamos intentar transformar a rúa nun auténtico escenario medieval que trate de conseguir dentro do máximo posible pois como unha pequena viaxe no tempo. Dende logo creo que vai haber unha diferencia importante na decoración que se vai a notar. Outro aspecto importante tamén é recuperar o desembarco na feira. Xa se fixo en algunha ocasión, pero o desembarco da feira. Noia foi un porto importante na historia medieval, como ben todos sabedes, e hai que poñer en valor esa importancia que tuvo o porto de Noia. A nivel comercial e de peregrinacións, o rexedor local apuntou que a animación é outro eixo moi relevante, xa que sinalou que é fundamental para crear o ambiente medieval na vila. A Feira Medieval de Noia sempre se caracterizou por ter un grado de animación e de espectáculos moi representativo, moi singular, incluso en algunhas ocasións único, e queremos recuperar a importancia de animación. De feito, temos tres grandes formatos, espectáculos de un formato bastante singular e incluso un aspecto tamén que creo que é destacable, a participación de compañías de renombre internacional, como é o caso dos abandeirados que veñen da Toscana. Vai abrir un grupo de abanderados da Toscana que teñen un espectáculo que, ademais, cando a xente o vexa vai identificar plenamente, porque é moi recoñecido internacionalmente. Concretamente, a ver se me sale o nome, é o Sbandieratori e Musici de Balestri di Volterra. Tamén haberá trocos nos torneos e competicións de cabaleiros que se veñen desenvolvendo nos últimos anos. Tamén lle vamos a dar un pouquiño de cambio, non? Vamos a facer unha nova proposta que incorpora un pouco máis de dinamismo e novos contidos. É dicir, o mesmo espectáculo máis ou menos de sempre que se ven facendo, pero con innovacións que lle den un pouquiño de aire fresco, porque é un espectáculo que normalmente ten moita participación de público e consideramos que era necesario mantelo, pero ao mesmo tempo dar un aspecto con un pouco de novedade. Vamos a reforzar os obradoiros dos nenos, queremos que esta sea unha festa familiar, a festa medieval vívese conxuntamente cos amigos e ca familia e os nenos tamén son unha parte importante e vamos a reforzar os obradoiros e os xogos e as actividades familiares. O alcalde Noies apuntou que está todo o goberno implicado nesta feira medieval que terá sobre 220 postos entre animación e alimentación. E, a parte, a maiores tamén resaltar que este ano vamos a contar con, además dos obradoiros que se veñan xa poñendo na Rúa do Ferrador, vamos a ter un cambio sustancial tamén. A cetrería vai a pasar para a zona aquí de Felipe de Castro, unha recomendación que nos viñan facendo por as necesidades máis que nada dos animais, non? De que teñen que ter unha sombra, claro. De que teñen que ter un ambiente un pouco máis agradável para eles, e pensamos que a ubicación de cambiarlo do Tapal, por exemplo, a Felipe de Castro é importante. Ademais, os campamentos medievais estarán nas inmediacións do Virxe do Mar e reforzarase a zona de xogos dos máis pequenos. Que haya unha festa que se celebra en familia, creo que son moi importantes, a parte de decoración, etc. Polo tanto, animo a xente a que veña este ano con nova ilusión e a coñecer esta nova iniciativa. Ana Moas foi a creadora do cartel da Feira Medieval 2026, celebración que contará cun amplo dispositivo de seguridade con reforzo na policía local e o centro de mando localizado no Coliseo Noela para atender as chamadas e as incidencias no menor tempo posible.